Boa tarde, son Gonzalo Gesto e eu apoio a continuidade do The Last Fest. O The Last Fest é o primeiro festival feminista de arte urbana e conceptual de Europa e está organizado pola cooperativa cultural 7H. Trátase dun festival organizado e protagonizado por mulleres que queren visibilizar todo ese talento feminino dentro do mundo da arte urbana e aportando unha óptica de loita contra a discriminación e unha visión crítica e creativa á vez. Se queredes apoiar o proxecto, podedes buscalo na plataforma de crowdfunding Goteo. Píntame o The Last Fest.